Buscas un traballo no que desenvolver a túa creatividade? Se tes unha idea na que crees pero non sabes como poñela en práctica e sempre soñaches con ter o teu propio negocio, non deixes escapar esta oportunidade. A Deputación de Pontevedra está a desenvolver un proxecto de fomento do emprendemento xuvenil para menores de 30 anos, aprobado pola Fundación Incide e cofinanciado polo Fondo Social Europeo de Bonprende 2. Queremos que fagas realidade o teu proxecto. E para iso ofrecémosche formación certificada para o emprendemento, formación transversal en igualdade, desenvolvemento sostible e ferramentas para o emprendemento. Titorías individuais nas que poderás traballar a túa marca persoal e trazar o teu plan de negocio. Se ao finalizar a formación decides poñer en marcha o teu proxecto, entrarás nun proceso de acompañamento durante o que te guiaremos e asesoraremos nas etapas iniciais de negocio, apoiándote nos trámites iniciais e resolvendo todas as dúbidas que che vayan surdindo. Todas estas accións realizaránse en 6 localidades da provincia de Pontevedra: Cangas, Ponteareas, Pontevedra, O Porriño e Tui, Vigo e Vila García de Arousa. Se desexas máis información, consulta a páxina web www.depo.gal ou diríxete á oficina do Servicio Público de Emprego da túa localidade. Se tes menos de 30 anos, interésache. Contacta con nos no teléfono 986-804-100 ou a través do correo electrónico promociondoemprego@depo.es. Lembra-o, a Deputación de Pontevedra e o Fondo Social Europeo invisten no teu futuro.